explicar o exercicio da BAU do 2024 de xuño. É o exercicio número 6. Este exercicio número 6 temos aquí un circuito RLC en paralelo. E entón nos pide impedancia inductiva XL, impedancia capacitiva XC, as intensidades, intensidade de R, intensidade de C, intensidade de L, e logo nos pide as potencias. Moi ben, pois vamos a facer o exercicio. Aquí está o enunciado. E empezamos. Os datos que temos son que a tensión é igual a 15 voltios, vale? A tensión en paralelo sempre son 15, 0 graus, vale? Isto é moi importante. E a tensión é igual para todos, porque en paralelo a intensidade é distinta, pero a voltaxe é a mesma. Vale, sabemos a frecuencia 50 Hz, a resistencia que é de 100 ohmios, a L que é de 58, o pasamos a henrios, 58 por 10⁻⁶ henrios, capacidade 25 picofaradios, igual a 25 por 10⁻⁶ faradios. Nos acordamos XL, R, vale, XL ten 90 grados, R ten 0 grados, e XC que ten menos 90 grados. Vale, entón vamos a poñer aquí magnitude, resultado e cálculos. Vale. Vamos a facer isto un pouco rápido. A magnitude que nos piden é XL, XC, vamos a poñer tamén R, aínda que non a pide para que nos quede aquí. Vale, XL, a formulita para XL é 2pi FL, 2 por pi por 50 por 58 por 10⁻⁶, e sale 0,001822 ángulo 90 grados ohmios, vale, que o XL o ángulo de 90 grados. 0,001822 90 grados, e aquí lle poñemos os ohmios, vale. XC, a fórmula de XC é igual a 2pi FC, 1 partido 2pi 50 por 25 por 10⁻⁶, isto sai 127,32 menos 90 ohmios, vale? Isto menos 90 grados. XC sempre menos 90 grados, menos 90 grados. E R sempre 0 grados. Aquí serían 127,32, moi ben. Nos pide, vamos a calcular a Z para calcular o resto das cousas, vale? Z, despois nos piden I de R, I de L e I de C. Vale. Entonces, vamos a ver como facemos isto. Vamos a ver a Z como facemos. A Z é igual a 1 partido por X, bueno, por R, máis 1 partido por o vector, no? XC, máis 1 partido por XL, igual a 1 partido de 1, este 1 lle poñemos R e ponemos o seu número, que é 0. Estes son menos 90 grados e estos son 90 grados. Vale? Estos son 0 grados. Vale, entonces temos 0 grados partido por 100, 0 grados, máis 1 partido por 127,32 menos 90 grados, e aquí 0 grados. E aquí poñemos 1 partido por 0 grados, e aquí 0,01822 90 grados. Vale? Vale, moi ben, como facemos isto? Pois isto vamos a facelo así. Hai que saber que para dividir se resta e para multiplicar se suma, pero nós estamos dividindo. Entón, cando eu divido, pois, por exemplo, este, non? 0 grados partido por 100, 0 grados, hago 1 entre 100, vale? Que sería 0,01, e poño 0 grados menos 0 grados. Entón me queda 0,01, 0 grados, vale? Este que divide 0 grados partido por 127,32 menos 90 grados, pois poño isto de aquí
E ahora poño 0 menos 90 grados. Entón nos queda 90 grados. Este de aquí, temos aquí un 0, 90 grados. Entón facemos o número este e logo poñemos 0 menos 90 grados. Entón nos queda o número e menos 90 grados. Moi ben. Vamos a ver como queda isto. 1 entre 100 sale 0,01, 0. 1 entre 127,32 sale 0,00785 partido de 90 grados. Vale, porque fixemos 0 menos 90. E logo temos isto que sale 54,8847 menos 90 grados. Vale, porque fixemos 0 menos 90 grados. Vale, isto nos queda bueno, isto nos vai a quedar así. Vamos a ver se conseguimos explicar isto. A parte dos 0 grados, vale, sería algo así, ¿no? Isto sería 0,010 grados. Vale. XL sería 54,8847 e este sería XL menos XC. Vamos a ver como era esto. XL menos XC. XL 0,00. Bueno, aquí esto sería XL y esto XC. XL, pues este de aquí, 54,88. Vale, moi ben. Eu teño aquí 0,00. Vamos a poñer aquí neste diagrama todo o que teño aquí. 0,00785, 90 grados. Entón está aquí, isto de aquí. E isto de aquí, 54,8847 menos 90 grados. Vale, entón este sería isto de aquí. Entón o que fago é pois, facer esta operación, non? Deste con este. Entón nos queda que este sería isto igual a menos 54,8847 J, ou isto sería 0,008785 J, ¿no? Para arriba. Bueno, entón facemos a suma. Isto menos isto. Entón nos queda que 0,00785 menos 54,8847 sai menos 54,87685. Entón teño isto de aquí 0,010 grados e isto de aquí que menos 54,87685 menos 90 grados. Vale? Isto nos vai a salir un módulo que lle podemos chamar MH, como queiramos, e un ángulo. Vale? Este MH, isto é Pitágoras, isto ao cuadrado máis isto ao cuadrado igual a m cuadrado. Entón m cuadrado igual a raíz cuadrada de 0,01 ao cuadrado máis menos 54,87685 ao cuadrado e sale que m é igual a 54,87 e alfa é igual a arco tangente de menos 54, isto sería, ¿no? Seno, isto de aquí igual a isto, seno partido por coseno, 54,87 partido por 0,01. E isto sale menos 89,98 grados. Moi ben. Entón, Z sería igual a isto de aquí que nos vai sair. Vamos a ver canto nos sai. Vamos a ver. Isto de aquí é igual a isto. E a isto. Vale? Igual a 54,87 módulo menos 89,98. Entón queda así. Un partido por 54,87 partido menos 89,98. E isto sai 0,0182. Nos acordamos que aquí restamos 0 menos todo isto
e ángulo 89,90. Vale, polo tanto, z é 0,0182 e aquí menos 89,98. Moi ben. Seguimos. IDR. Formuliña para IDR. Bueno, pois a formuliña aquí é a de a lei de Ohm, V partido por R, vale, a I de L, esta, bueno, sería en vector, ¿no? Partido por XC e a de I de L, U partido por XL, vale. Entón poñemos aquí vector igual a U partido por R. Vale, a U vector é 15, 0 grados. E R son 100, 0 grados. Isto sai 0,15, 0 grados amperios. E de L, U partido por XL, vale? A U 15, 0 grados, que isto é igual para todos, vale? E aquí abaixo poñemos XL, que era 0,00182290 grados. E nos sale que isto é 825,27 menos 90 grados. Recordamos 0 menos 90, vale? Amperios. E de C igual a U partido por XC igual a 15 grados 0 grados e XC igual a isto. 127,32 menos 90 grados, vale? E isto nos dá 0,117890 grados. Vale, moi ben. Vamos a calcular a maiores e total. E total. Non nos la piden, pero vamos a calcularla, porque despois a necesitamos para calcular as potencias. E total igual a, aquí acordamos de poñer vectores, a U total partido por Z. Vale, entón o total son 15 grados e a Z tiñamos aquí 0,0182 partido por 89,98. E isto sai 824,176 partido menos 89,98. Moi ben. Moi ben. Ahora o único que nos pide é calcular as potencias. Vale, entón para calcular as potencias facemos as fórmulas. Potencia activa, potencia reactiva e potencia aparente. Vale, potencia aparente, que é máis fácil. A potencia aparente é U por I. Vale, sendo U, temos que ter en conta nos vectores, pero aquí poñemos o I con asterisco, que nos acordamos que o I temos un I normal, vale, o I nos o I o I total, que, creo que se ve fatal agora. Bueno, a ver, I total que é igual a 824,176 menos 89,98 e o I con asterisco pois é o mesmo 824,176 partido por 89,98 e aquí poñemos o I con asterisco, aquí non, vale, aquí poñemos o I normal, vale. Entón a U era 15, 0 grados e aí é con asterisco 824,176 89,98 e isto sale 123,362,7 89,98 voltioamperios, vale? Potencia, pois poñemos 15 por 824,126 por coseno de 89,98 e sai 4,32 vatios. E aquí poñemos 15 por 824,16 por seno de 89,98 e sale 12.362 voltiamperios reactivos.